Obradoiro a piques estivo de gañar na pista de Baskonia. O equipo de Moncho Fernández chegou con opcións ao último minuto, pero aí, no momento da verdade, non soubo xestionar as súas posesións. Con todo, desde Baskonia, Pedro Martínez sacou o sombreiro ante o xogo dos santiagueses. Bueno, contra el Obradoiro, ¿no? Y entonces, pues no los pones en su justa medida, pues porque dices, bueno, estos están para no descender, pero su baloncesto y cómo han jugado, pues es de donde están en la clasificación, ¿no? Y te doy mucho crédito porque creo que juegan un baloncesto espectacular. Y fíjate dónde está, se van a clasificar para la Copa, probablemente incluso como cabezas de serie. O Obradoiro segue cuarto, ben posicionado para xogar a Copa, e aínda que perdeu a inercia dos triunfos, deu o nivel nunha pista de Euroliga. Justo Boi foi o mellor do equipo con 16 puntos e 4 tapóns, que o converteron nun dos destacados da xornada. Ademais, protagonizou un intercambio espectacular con Xenghelia. Foi un dos detalles dun partido que chegou aberto o último minuto. Un palmeo de Pustoboi puxo o 79-78 a 57 segundos, pero Obradoiro non soubo xogar o desenlace. Primeiro Marceliño Huertas atopou unha autoestrada cara ao aro, 81-78, tres arriba a Baskonia. E despois, Tomás cometeu pasos cando os de Moncho Fernández buscaban a igualada. Pues te queda eso, la pena de non haber tenido acierto en esos momentos onde o partido estaba jugando, que nos ha faltado, repito, un pouco de acierto, triste por o resultado, pero contento por o juego. Quedou sen debutar o último reforzo, Nick Spires. Próxima cita do Obradoiro, o domingo, na cancha do Betis.